Mira pola xanela fora da nosa alarma non soira o guiano virá Era o caer da tarde, encomenzaba o cántico dos grilos. Xorda a presa ruxía, brilaban lonxe os lumes fuxitivos. Ao pé do monte, maxestuoso, erguíase na aldea escura o caserón querido, coa oliva centenaria de cortinas a ventanil servido. Deserta a escalinata, soi o materno niño, enriba del caendo misteriosas, coas sombras do crepúsculo, as do olvido. Quen ao pasado volve os ollos compasivos? Quen se lembra dos mortos? Se aínda non se poden recordar os vivos, pois aínda non me quedou tan mal. Ai! Espera un minutiño, espérate aí. Ti és Mooncap? Sí, eso é. En serio? Levo toda a viaxe escoitando os teus temas. És unha fenómena, Pero que fenómena! Gracias, hola. Ai, increíble! Alégrome moitísimo de coñecerte. Pero ti quen eres? Como que can son? Son Rosalía de Castro. De verdad? E logo, non o preso. Ei, de verdad? Sí? Oi, No, así se fai. oh, psh, psh. Oh, a ver. Psh. Oh, ah! Perdoa, pero isto é o teatro? Isto é o teatro de Compostela? Ah, grazas. Vaya, estaba lendo ali tranquilamente en Padrón e de súpeto. Vaya, pero en que ano estamos? No 2024. O sea, pero este cacharro está da buti. Dice así, da buti. Ah, vaya, trouxome ata aquí. Non me digades máis. Xa tedes disto de teléfonos de móviles destes? Sí, chúpate esa, Graham Bell. Ah, espérate aí. E teñen wifi?
Xa existe wifi agora? Buah, pois eso foi un gran invento da miña querida Heidi Lamar. Esa Heidi como mola que merece unha onda. Esa Heidi como mola que merece unha onda. Esa Heidi como mola que merece unha... Aí animábades vos, xa, moi ben. Vaya, canta moderna. 25 anos, va que sí, dos premios Manuel Beiras. Manuel, que tipo, un emprendedor co uso do galego. Un aplauso para Manuel. Manuel Beiras, que maravilla. Estiven lendo moitísimo del. Vaya, pois sí. Que agora xa tedes de todo, claro. Sobre todo estades innovadas e innovados no uso do galego. Va que sí. Por iso estes premios. Bueno, solo faltaría que tiverases un cacharro ou que lle pos ali unhas palabriñas e xa che faga un guión, por exemplo, desta gala en galego. María Rosalía Rita de Castro. Ese é o meu verdadeiro nome. Eso son eu. Hola, Rosalía. Hola. Rosy. Que fuerte. E chámase Intelixencia Artificial. Iso é, Intelixencia Artificial. Ai, Rosalía, Talía. Quedou pillada. Talía. Técnico. Anda por aí un técnico. Talía. Ai, menos mal, ainda que se pode facer algo a mau, Pero bueno, estaba moi ben, Intelixencia artificial. Por certo, estaba lendo aquí tamén, porque a viaxe do pasado aquí ainda foi longa. Entón, hai unha rapaza que se chama María Pais, anda por aí, que debe ser a presidenta da Cámara. Ai, home, María, pero vente aquí que botamos unha parrafada. Sube, veña, non sexas tímida. Un aplauso para María. Ai, María, encantada, Veña, xa te deixo aí. Vou probar aí a ver que hai polo... Vou dar unha volta pola Rúa do Vilar. Veña agora. Alcaldesa, membros da Corporación Municipal, Secretario Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, Vicerreitor da Universidade de Santiago e familiares de don Manuel Beiras. Compañeiros e compañeras do Pleno da Cámara de Comercio de Santiago, restos de autoridades, empresas, autónomos, participantes, amigos e amigas. Boas noites a todos e a todas e benvinos un ano máis á gala dos premios Manuel Beiras. Como decían, 25 anos, con recoñecemento non só a este home que, honrando a trayectoria dun empresario e visionario que dedicou a súa vida a fomentar o crecemento da innovación na nosa rexión, senón que tamén se alza como un símbolo de compromiso empresarial coa cultura, a educación e a identidade galega. Os premios Manuel Beiras levan 25 anos recoñecendo aquelas empresas que teñen incorporado o uso de galego e este ano, falamos un posquiño do, como vedes, o lema dun xeito intelixente, non? Facendo caso do slogan e das oportunidades da IA, pregunteillos os de Silicon Valley, ese famoso chat, a ver que opinaban sobre como podería axudar o galego ás empresas e que me elaborara un discurso de como presentalo. Empeza moi amable. Queridos asistentes, é un honor estar aquí hoxe na entrega dos premios Manuel Beiras, bla, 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 bla. E di, o uso do galego no entorno empresarial pode mellorar a comunicación interna e externa creando un ambiente máis inclusivo e próximo. Ao utilizar a nosa lingua materna, as empresas poden conectar de maneira máis efectiva cos seus clientes e empregados, fomentando un sentido de pertenza e lealtade, algo que creo que non sobra nestes tempos. Isto non só fortalece a marca, senón que tamén pode abrir portas a novos mercados que valoran a autenticidade e a cultura local. Tamén dicía que fora moi específico como axudar a aumentar ventas fora de Galicia. E dicíame dúas cousas. Diferenciación de marca. Utilizar o galego pode axudar a diferenciarse nun mercado saturado.
As marcas que se destacan pola súa autenticidade e conexión cultural poden atraer a consumidores que valoran a diversidade lingüística e cultural. E, por outro lado, falaba da conexión emocional, que creo que tamén está un poquinho en desuso nestes tempos. E falaba de utilizar un galego na súa comunicación de tal forma que as empresas creasen conexión emocional cos clientes. Unhas reflexións moi cortas relacionadas co que hai. Primeiro, estamos preparados, formados para IA. Estou falando xa non só desde o ámbito empresarial, sino administracións, en xeral. Temos a legislación necesaria para IA. Estamos formando de forma efectiva o pequeno comercio, neste caso, para aproveitar as ferramentas disponibles. E como asegurarnos de que a nosa lingua non quede atrás nesta revolución tecnolóxica. É evidente que a IA está a transformar de maneira, xa non vai a transformar, sino que xa está transformando de maneira de comunicarnos e como emprendemos e como compartimos coñecemento. Creo que é importante que o galego, que é unha lingua rica, unha lingua vivante, cunha historia que merece ser preservada e promovida. Así que vamos a utilizar a inteligencia artificial dunha forma útil para poder logralo. Hoxe, ao entregar o Premio Manuel Beiras, celebraremos os logros que contribuíron á promoción do galego e demostración de un compromiso excepcional co desenvolvemento económico e social da nosa comunidade. Cada gañador do Premio Manuel Beiras é unha testemunha viva de como a dedicación e a creatividade e a responsabilidade social poden transformar realidades. E xa para acabar, un recoñecemento, permitídeme un recoñecemento a todos aqueles que se forman día a día por facer de Santiago un lugar mellor para vivir e para traballar. Son tempos difíciles, desafiantes, e creo que é fundamental lembrar a importancia do traballo conxunto, do apoio mutuo e da lealtade institucional. Colaboración entre empresas, institucións, administración público-privada. Isto vai ser a clave para afrontar os retos que se nos presentan. Como decíamos antes, un deles a IA, como sobrevivir. Así que, sin máis, hacemos as nosas voces en galego e lembremos que a lingua é unha ponte que nos debe unir e que sigamos construídos xuntos esa ponte. En galego, calquera empresa ou comercio será sempre máis intelixente. Moitas gracias. De que dei unha volta por aí e dá gusto ver as rúas, Algúnas tendas desapareceron, pero outras aí conserva o seu galego. Ademais, comí unha tarta de amêndoas que está boísima, diz que é tarta de Santiago. Por certo, María Rozas ande por aí, porque vai ter que dar o primeiro premio. O primeiro premio a uso continuado da lingua. Ai, mira que ven, un aplauso. Ai, María. Que elegante, María. Cústame moito esa chaqueta, A ver. Que ben che saiu. Bueno, xa, todo teu. Moi boa noite a todas e a todos. Vamos alá. Na categoría de empresas con un uso continuado do galego, o xurado decidiu concederlle o premio a un comercio de moda responsable e exemplo de integración e respeto á cultura da acollida, con gran presenza na rúa e nos medios a través dun orixinal escaparatismo proxecta tanto a lingua como a tradición galega, cara a un público tamén comprometido co comercio local. Polo tanto, o Premio Manuel Beiras 2024 a unha empresa con uso continuado do galego concédeselle a Eladiz.
Recolle o premio Laura Insausti. Boa tarde, arratsaldeon. Primeiro de todo, agradecer ao xurado por pensar en Eladiz e agasallarme con este fermoso premio. Chegoi a Compostela sendo unha rapaza, fai moitos anos xa. Nada, vindo de Euskal Herria, era natural e cuestión de tempo que o galego, a vosa lingua, chegara a ser tamén a miña. As pequenas tendas da zona bella resistimos e somos ecosistema da artesanía, do deseño, do produto local. Comercios rexentados maioritariamente por mulleres que, ademais de ser motor económico, somos parte da identidade cultural, social e lingüística da nosa comunidade. Gabón, eskerrik asko e 1000 primaveras máis para a lingua galega. Sumergirán na
Que maravilla! Un aplauso para esta rapaza, Pero que maravilla! Ai, parabéns polo teu traballo, Fas un traballo impecable. Xa dicía eu a Manuel Murguía, claro, o meu marido. Dixenlle, por certo, atopei isto por ali, non sei de quen son, pero dije que tirei coas botas que levaba que me estaban apretando moitísimo. Estes tenis son geniales, para running, non? Dice, sí, estupendo. Pois xa, Manuel, eu vou para o século XXI que ali teñen de todo. Home, é un sueldo igualitario entre homes e mulleres tamén terán. Non tedes, non? Bueno, pues nada, haberá que seguir traballando, pero que sí que vexo que tedes moito uso do galego, eso impórtame ben, que sigades conservando. Ademais de mulleres emprendedoras que tamén falan en galego e teñen as súas empresas en galegos e comercios, eso tamén me gusta. Por certo, hai aquí tamén un emprendedor, sei que é un tal Manuel tamén, hoxe vai todo de Manueles, Manueliño, Manuel Rial anda por aí. Manuel, o primeiro que levou, un aplauso para Manuel. Na primeira edición levaches o primeiro premio, verdade, Manuel? Foi teu pai, pero que ben te conservas. Pois nada, ala, déixate aí, Manuel, que vai entregar outro maravilloso premio. Bueno, boas noites a todos. Na categoría de nova incorporación ao uso do galego, o xurado decidiu concederlle o premio a unha empresa operadora de telecomunicacións que utiliza a lingua como valor diferencial nun sector económico moi competitivo e dinámico. Faino falando da casa e para as casas, cunha comunicación en clave de humor e próxima á clientela, e tamén, coherentemente, como soporte de traballo interno. Polo tanto, o premio Manuel Beiras 2024, a nova incorporación do uso do galego, é para concédeselle a Toxo Telecom. Recollen o premio Javier Fontaíña, Jéssica Moreira Acevedo, Manuel Camaño e Santiago Puente.
no ano 1932, concretamente o 25 de xullo, Manuel Beiras, xunto a Xosé Mosquera e outros galeguistas da época, organizarían unha misa na memoria de Rosalía. Non sabíamos que Rosalía iba a estar hoxe, Isto fai que xurda unha pregunta no meu interior. Por que unha Eucaristía oficiada en galego acaba sendo o non habitual? Queremos agradecer ao xurado por pensar en Toxo para esta distinción. Este premio, para nós, ten un sabor agridoce. Imagínome que foi así para todas as empresas premiadas en edicións anteriores. Agridoce, porque un recoñecemento polo bo facer sempre sabe ben, pero neste caso estáse premiando algo que non debería ser premiado, senón que debería ser algo obvio, e que todo o mundo debería facer, falar na súa lingua. A historia de Toxo non é como outras que estamos acostumados a escoitar neste evento. Persoas cunha costume de falar galego que o aplican ao mundo empresarial. No noso caso, Toxo foi todo o contrario. Foi unha empresa fundada en Ribeira por 3 rapaces, que, aínda que galegos orgullosos, castelán parlantes. Nas primeiras reunións, estudiando o plan de negocio, saiu á luz unha obviedade, de que se queríamos vender en Galicia, o lóxico sería facelo en galego. E aí foi onde eu pensei, se o lóxico para vender en Galicia é vender en galego, porque eu, se son galego, falo castelán. Toxo foi para nós o clic necesario para empezar a empregar o galego nas nosas vidas. Dicía Eduardo Galeano que moita xente pequena, en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, pode cambiar o mundo. E nós somos Toxo Telecom. Nacemos en Ribeira, un municipio de menos de 30.000 habitantes, que ademais de potencia pesqueira, está demostrado que tamén pode ser unha potencia en materia de novas tecnoloxías. Hoxe temos unha oficina en Santiago de Compostela, a capital da nosa nación. Superamos os 30 distribuidores repartidos por todo o territorio e, ademais, temos clientes no 90% dos concellos de Galicia. Toxo Telecom é o vivo exemplo do lema da gala do ano pasado. Aquí o galego ten cobertura. Nos nosos primeiros días experimentamos problemas para a implementación da lingua respecto a proveedores, documentación legal e software, pero con traballo e un pouquiño de tozudez conseguimos a día de hoxe ter toda a nosa documentación en galego, todos os nosos sistemas en galego e primando os programas con orientación cliente. Falando sobre as nosas e os nosos clientes, un dos comentarios que máis escoitamos é que gusto dá poder ser atendidas na súa lingua. Aquí tamén voltamos a ter este sentimento agridoce do que falábamos antes, porque é obvio que nos encanta que nos cheguen estas alabanzas, mais tamén levan consigo un chisco de tristura, sobre todo cando falamos deste sector, o das telecomunicacións. Penso que o proxecto que ten Toxo é moi fermoso e, sobre todo, poderoso. E non o digo por estar eu dentro, mas vai moito máis alén de ser un operador galego. É agora un operador cun compromiso real co galego. David Crystal, un famoso lingüista británico, nos brinda coa hipótese da cosmovisión das linguas, onde unha lingua non se trata só de comunicación, senón dunha forma de facer e construir a realidade. Por iso, perder unha lingua é perder unha forma na que se construen as cousas, na que se construe o mundo. E isto non o digo só polas 1000 palabras que ten o galego para nomear a chuvia. Trátase da forma na que sintes, da forma na que ves, do modo no que percibes todo o que está ao teu redor. Esta conexión existente entre ti e o mundo exterior. Queremos dar os parabéns a todas as persoas que conforman o equipo de Toxo ou que foron partícipes nesta historia. Parabéns, Manuel, que non é o co-founder ou Chief Operating Officer, senón que é o fundador e o responsable de operacións. Parabéns, Jessica, porque non é a nosa Chief Marketing Officer, senón que é a responsable de comunicacións ou a rapaza que sube as cousas ao Facebook. Parabéns, Santi, que non é o noso technical, senón que é o noso técnico. Parabéns, Iván, Axel e Pablo, que non están en back office nin detrás da oficina, simplemente están na oficina.
E facer tamén mención a Gabri, que é a nosa inteligencia artificial, que por suposto que fala en galego, e como ben vemos por aquí, en galego, máis intelixente. Parte deste premio tamén é das empresas e persoas que compoñen o Grupo Parlem, socios de Toxo, repartidos por diferentes nacións deste Estado, coa mesma filosofía, poñer en valor o seu territorio, as súas culturas e as súas linguas. Moltes gràcies, enhorabona Parlem. Aquest premi també és vostre. Moltes gràcies, enhorabona, compens de prop. Este premi tamén é vostre. É curioso, e ás veces triste, ver como é máis fácil traballar en galego ou para o galego con persoas doutras nacións, nacións polas que ás veces sinto envexa. Estaríamos unha hora falando de como facemos as cousas en Toxo, pero resumo o mellor que podemos e en galego. E aquí fago unha anotación. O que para nós empezou como algo lóxico, convirteuse nun sentimento. Un bo amigo dixo unha vez: se falas castelán a un galego, enténdeche, pero se lle falas na súa lingua, estáslle falando á súa alma. Que saiba o mundo enteiro que as verbas de Rosalía, Curros e Pondal tamén entenden de fibras e de triple cobertura. Nós somos Toxo, somos galegos e falamos en galego. Moitas gracias e boa noite. Moitas grazas, polas vosas palabras. A verdade é que se que fixeron un discurso moi axeitado, nin que souberades que viñen eu do pasado. E logo, claro que sí. Mirade, xe son unha xentiña que me estades caendo moi ben, Decides unhas cousas ben fermosas. Queríamos contar un pequeno segredo. Eu vin aí que utilizastedes a miña primeira publicación de Cantares Gallegos para celebrar o Día das Letras Galegas. Moi ben, que lle dedicastes a moitas persoas. Poucas mulleres, tamén vos lo teño que dicir, pero bueno, aí vos lo deixo, que tiñades que darlle a máis mulleres. Pero o prólogo, adiqueio a unha persoa que lle teño moitísimo cariño, a Fernán Caballero, que non é un home, é unha muller. Eso digo volo eu que veño do pasado, entendedes? Que a muller non sabedes. É Cecilia Bol, que innovadora. E para innovador, o premio que ven agora. Que, por certo, Goretti anda por aí, que vai ter que... Goretti, veña por aquí. Un aplauso para Goretti. Goretti San Martín. A vostede... Vostede é outra innovadora máis, que foi a primeira alcaldesa de Santiago. Mira que innovadora. Ben, moi boa tarde, obrigada a todas vos, a todos vos por asistirdes a esta entrega de premios. Imos alá daquela coa categoría de empresas cunha comunicación innovadora. Nesta categoría o xurado decidiu concederlle o premio a unha bocatería, hamburguesería e tenda de cadea curta que vincula a produción dunha granxa familiar co mercado de abastos e logo co estabelecemento. Por tanto, pon en valor o territorio, o produto de proximidade e a nosa cultura cunha comunicación orixinal e desenfadada. Por todo isto, o Premio Manuel Beiras 2024 á empresa cunha comunicación innovadora concédeselle a Chicha Lovers. Aí vimos ver o seu vídeo. Recollen o premio Graciela Castro e Darío Capelo.
Moi boas noites a todas e a todos. Antes de nada, agradecerlle á Cámara de Comercio e ao Concello de Santiago pois a celebración destes premios que nos permiten pois seguir demostrando pois que a lingua galega ten que estar moi presente en todas as nosas vidas, nas nosas empresas, nas nosas familias. Chichalovers nace fai apenas 6 meses cun obxectivo claro, que é o de poñer en valor o noso, non? A través do produto, do territorio, da cultura, dos sabores e, sobre todo, da lingua. Facendo un pouquiño referencia a este premio que se nos otorga, o uso innovador da lingua, quería aproveitar este momento tamén para agradecer a miña socia e parexa Graciela, aquí presente, todo o traballo que fai seguindo esta liña, non? Unha comunicación innovadora, unha auténtica tormenta de ideas, e desde aquí gustaríame pedir pois un forte aplauso para ela. Bueno, moitas gracias. Grazas, de verdad, por este premio. Fainos moitísima ilusión, porque, ao final, todo o recoñecemento cando emprendes, cando comezas un proxecto, dache alento a seguir e a continuar traballando duro. Bueno, sentímonos moi agradecidos por este premio. E, bueno, aínda que o Chichalovers non sexa moi gallejo, os Chichalovers, Darío máis eu, somos a representación do noso territorio, do noso produto e, por suposto, da nosa lingua. Así que moitísimas gracias, seguiremos facendo o mellor posible para ser uns abandeirados da nosa terra. Grazas. Ben, pois permitídeme que saúde xa para irmos rematando a familia Beiras, que sempre está disposta a partillar pois este momento especial para nós, connosco neste acto de celebración dos premios. Manuel Beiras polo uso do galego nas distintas categorías, tamén saudar a presidenta da Cámara de Comercio, a entidade que connosco é a entidade que, xunto co Concello, organizamos estes premios desde hai xa 25 anos. Secretario Xeral da Lingua tamén, obrigada por estar sempre nestes actos que teñen que ver coa defensa do noso idioma, representantes do tecido socioeconómico de Compostela, membros do xurado, tamén obrigada polo voso traballo, compañeiras e compañeiros de corporación e, sobre todo, empresas premiadas e todas aquelas que podían ser premiadas. Moitísimos parabéns. A verdade é que quen nos diría con que rapidez pasaron 25 edicións dos premios Manuel Beiras. Non son tantos os proxectos, as iniciativas que son capaces de manterse vivas e medrando un cuarto de século. Así que creo que toca, en primeiro lugar, parabenizarmos colectivamente, justamente por converter en tradición este recoñecemento anual á intelixencia idiomática das nosas empresas. Foi alá, moitas das persoas que estamos aquí lembrámolo, alá polo ano 2000, cando o compañeiro Manuel Portas, que está aquí hoxe, a quen lle agradecemos tamén sempre a súa presenza, naqueles momentos, o primeiro concelleiro de normalización lingüística de Santiago, seguramente que do país tamén, non sei, pero foi nese momento cando decidiu contactar coa Cámara de Comercio para lle propoñer esta iniciativa e atopou na Cámara esa complicidade necesaria a través do seu vicepresidente, Evaristo Rodríguez Carracedo, para poñer a andar, botar a rodar algo que naquela altura podía parecer realmente arriscado. O certo é que a min houve un paxariño que me contou que había quen tiña moito medo de poñer esta iniciativa ao final porque decía que vai haber 3 ou 4 anos e logo xa está, e des dar uns cantos premios e a ver logo como sodes capaces de continuar. Así que fomos capaces de dicir non é así, hai moito máis abano, moita máis oferta da que pensamos, a aposta
proposta foi adiante, non só non faltaron empresas de interese que recoñecer cada ano, senón que edición tras edición aumentan non só o número, senón a variedade de ámbitos e de tipos de emprendemento. Os traballos do xurado que se xunta cada vez foron máis difíciles, máis empresas, máis ámbitos, así que todo o agradecemento para ese xurado que ademais representa todo o sector empresarial a través da Cámara, pero tamén coa presenza da Universidade de Santiago, das persoas consumidoras, das entidades en defensa da lingua, tamén con representantes da profesión xornalística e a Secretaría Xeral de Política Lingüística e a veciñanza de Compostela, por suposto, a través, neste caso, do Concello. Ademais de que sempre contamos con algo que é importante, que é en cada un dos premios ir incorporando a empresa premiada, as empresas premiadas na edición anterior, o que significa que haxa xa un certo coñecemento e socialización entre as empresas de cada un dos distintos sectores. Así que, daqueles poucos negocios que hai 2 décadas tiñan a intelixencia, a aposta, a fortuna de destacar e de se diferenciaren por empregar o galego na súa comunicación, temos hoxe un elenco variado e vizoso. Podíamos facer un repaso destes 25 anos e aí temos comercios, locais de hostelería, empresas de servizo, entidades máis grandes, entidades máis pequenas, sectores diversos que realmente forman parte dunha paisaxe lingüística da que non podemos facer outra cousa que sentir un inmenso orgullo. Estamos seguras, ademais, de que é este vizoso tecido de apoio á nosa lingua o que contribúe a que Santiago manteña eses mellores resultados de uso da lingua galega en todas as cidades do noso país. O sector empresarial é determinante para xustamente enriquecer este uso. O primeiro, que é o que significa que unha lingua sexa necesaria para se integrar no mercado laboral, é unha razón moi poderosa, se hai que utilizar o galego xustamente para poder formar parte do mercado laboral, se iso é un acrecentamento, é un valor engadido, esa é unha razón moi importante para que a xente queira aprendela e empregala. Mas, ademais, as relacións comerciais que se establecen en torno e no contexto dos negocios, especialmente do comercio, da hostelería, ocupan unha moi boa parte da nosa socialización. Así que, son temas, xa digo, moi relevantes e, para alén disto, temos a demostración pública a través da comunicación corporativa, da publicidade, de que as nosas empresas fan do uso da lingua tamén colabora a construir esa identidade colectiva que reforza e que lle dá contexto a quen opta polo galego. Por iso que sempre dicimos o mesmo, non hai nada que perder e hai moito que gañar no uso do galego na empresa. Esa foi sempre a mensaxe destes premios, inspirados, como xa foi dito moi ben, a través da persoa que lembran no seu nome. Un veciño, comerciante, o comercio, como sabemos, un sector absolutamente fundamental de Compostela, a esencia das cidades e moito máis dunha cidade como a nosa, ese comercio de proximidade, ese comercio local, ese comerciante, Manuel Beiras, que se comprometeu coa comunidade da que formaba parte en todos os aspectos da vida, no político, no cultural, no asociativo, un compostelán que foi parte dos vós xenerosos que lograron conectar esa xeración que deseñou o futuro deste país coas que nos toca tamén convertelo en realidade. Así que, desde as institucións, desde o Concello, desde a Cámara de Comercio, desde todos os proxectos culturais en que participou, Manuel Beiras contribuiu de maneira decidida a esta Compostela orgullosa de sí e de ser capital dunha Galiza que conserva os sinais de identidade e que lles dá sentido. Así que, como a él, aquí temos 3 empresas premiadas que tamén saben conectar o mellor da tradición coa modernidade, algo que tamén quixemos traer aquí nesta xuntanza de Rosalía de Castro con Mooncap, a Cris con Camil, que logo tamén teremos ocasión de despedilas. Moitísimas grazas tamén por estardes aquí hoxe.
Son empresas estas que usan a nosa lingua sen complexos, que xogan con ela, que a colocan como parte da súa marca de identidade. Empresas que chaman a atención da nosa veciñanza co galego por diante, sen renunciar á clientela que poidan captar tamén entre quen nos visita, porque quen nos visita tamén quere coñecer algo máis de nós, algo diferente, algo orixinal, algo específico. Así que son empresas que aproveitan todo o potencial do que somos e do que temos para contribuir ao mundo. Por iso, xa para rematar, quero lle dar os parabéns directamente a ela Diz, a tenda, a súa propietaria, por escoller Compostela, lugar ao que chegou, por escoller o noso idioma, por asentar o seu negocio no corazón da cidade histórica. É un lugar que é absolutamente necesario que siga habendo ese comercio de proximidade, ese comercio básico que fai tamén que a xente viva, que resida na cidade histórica. Parabéns a Toxo Telecom por abrir as súas portas en Santiago, por identificarse ca lingua xa desde o nome, por tecer esas alianzas na nosa cidade. Estou segura, ademais, polo que comentaron, que van ser un exemplo e un modelo tamén no seu campo, no seu ámbito, moi específico, e que probablemente detrás delas acabarán enganchándose outras empresas no uso do galego. E parabéns a Chicha Lovers, a quen acabamos de dar este premio á comunicación innovadora, por traballar con tantísimo cuidado, con tanto esmero, nunha comunicación integral en galego, que procura os seus referentes no noso imaginario colectivo, en quen somos. Ora ben, non vai a ser, eu creo que tamén temos que facer unha referencia a que non imos deixar que toda a responsabilidade da vitalidade da nosa lingua caia nas empresas que recoñecen estes premios, nin sequera neste sector en xeral. O certo é que son moi necesarias, mas temos e queremos tamén con este premio, temos que transmitir ao conxunto da sociedade a que todo o mundo ten que poñer a súa parte. Institucións, entidades, empresas, pero todas as persoas, fundamentalmente as administracións, as entidades sociais, as deportivas, a sanidade, as familias, cada quen desde o seu lugar. Pero tamén unindo, porque, como moi ben se decía aquí tamén, creo que todo forma unha rede, un entramado de moito interese. Temos que saber, temos que apostar tamén por onde queremos mercar, que con esa escolla podemos realmente ao final facer o mellor dos recoñecementos ao tecido económico local máis comprometido, a ese comercio de proximidade, a ese comercio local. Así que, para nós, creo que iso é algo que ten que ser consciente esa elección e que tamén queremos desde aquí lanzar unha mensaxe ao conxunto da poboación para que compre nese comercio de proximidade, nese comercio local. Como moi ben se dicía tamén, as linguas son un patrimonio da humanidade, temos que preservalas, temos que avivalas, a nós tocounos unha, a nosa. Esa é a nosa responsabilidade principal, polo noso ben, polas xeracións futuras, por quen queremos ser. Así que eu só desexo que sigamos o exemplo das empresas intelixentes, sigamos o exemplo de Manuel Beiras, e moitísimos parabéns, xa digo, para todas as persoas, tamén obrigada ao Servizo de Lingua e a todas as persoas que fixeron posible esta gala, e esperemos continuar medrando. Neste caso, para alén das 1000 primaveras máis para a lingua galega, tamén por 25 anos máis xa, como obxectivo de futuro para o Premio Manuel Beiras. Obrigada e moi boa noite. Esas cortezas rugosas se quedan nada cansadas. As resistencias non son fortalezas, superficial defensa. Pero vos cheades meio as veas, fai-me ver a luz do sol. Non daría eu só
casi que xa voume indo para o meu século, que fostes moi inspiradoras e teño moito que facer, moito por escribir. A verdade é que xa se me está ocorrendo un título novo para o meu próximo libro. Follas novas, que vos parece? Tamén sería un bo nome para un comercio. Quen sabe? Pero antes de marchar, gustaríame tirar unha foto con vos. Non sei se as premiadas, os premiados, as entregadoras e entregadores podían achegarse aquí para sacar unha foto. Veña, veña, vamos! Póñanse por aí. Vamos, vamos. Agora sí que son un pouco máis alta que a ti, Moi ben, estamos todas. Vamos, vamos, claro que sí. Bueno, casi, xa che digo, tamén é certo, casi. Pois, cando volverse volvo, todo estará como estaba. Os mesmos montes negros e as mesmas alboradas. Pataca! Ademais estáse me ocorrendo unha idea boísima. Corre, Valentín, xa veredes. Veña, a de 3 pataca. 1, 2, 3, pataca! Esperade. Ese vides todas comigo ao século XIX. Camil, que che parece? Veña, pois, 3, 2, 1, viaxamos no tempo!